hai unha praza que se chama a Praza de John Ballan. John Ballan era conocido como o home orquesta ou o home da porta. O seu verdadeiro nome é Manuel Outeda. Artista. Non era nin actor nin músico, pero el creíase así. A súa frase máis repetida era "Cuidao, forasteiro". Sempre quiso ser un cowboy, por iso iba vestido con sombreiro vaqueiro e traxe americano. Pegaba as costas a portas e facía sons e outros imitábaos coa voz. Foi protagonista dun programa dedicado á súa vida que botábase na televisión española que chamábase Vivir cada día. E grazas a dito programa cumpriu o seu sono máis importante, viaxar a Nova York e sobrevoar os seus monumentos máis importantes. John Ballan case sempre falaba en inglés. Era capaz de facer un discurso en perfecto inglés sen saber o que decía. Creaba guións e interpretábaos el só, no trolebús, no avión, nos cafés, etc.